é un... Que sodes vos? Efectivamente, é un portal digital que naceu no 2007 e que dirixe Ubaldo Cerqueiro e con combustible Alberto Pose tamén aos mandos, e que teño que dicir que estes partidos solidarios quen máis se empurra para sacalos adiante, para que poidamos leválos a cabo é o propio Alberto, non, que tira tanto de Ubaldo como de min. Bueno, pois imos saudar a un dos patrocinadores destas eleccións. José Gigerín, Artio, como estás? Boas tardes. Hola, boa tarde, que tal? Porque Artio, a Costa da Morte van da man. O Mar da Costa da Morte é o punto de partida de Artio, que sodes unha empresa que elabora bebidas para deportistas e tamén para xente que quere coidarse. Exactamente, neste caso pois partimos da Costa da Morte, xa que un dos nosos, o noso ingrediente maestro é a auga do mar da Costa da Morte, entón estamos máis que unidos, tanto o deporte da Costa da Morte neste caso, como a costa en sí. O que pasa é que non decides en que punto colledes a auga do mar. Sabemos que é da Costa da Morte, pero non de que punto. Ese é un segredo como da Coca-Cola. Exactamente. Non se pode decir en que parte exacta, pero sí, pertence á Costa da Morte. Bueno, que acabades de aterrizar no Deportivo, non? Sodes o primeiro reforzo de inverno. Exacto. Procuramos estar apoiando o deporte en xeral e agora pois acabamos de iniciar unha colaboración co Deport, que esperamos que bote unha man a que melloren os resultados. Esa é a idea. Bueno, resultados maravillosos, por exemplo, no Ourense Club de Fútbol. Chegades con esa tarxeta, que vimos do Ourense que está líder da segunda federación. Sí, señor, aportamos aí, intentamos aportar o noso graniño, parece que no Ourense pois xa a colaboración comezou a principio de tempada e, non sabemos se é solo por Artio, pero pensamos que un dos segredos do Ourense, entre todo o esforzo que fan, que están facendo un traballo magnífico, a verdade, pois esperemos que Artio tamén se suma un pouquiño e que poidan seguir así, que van líderes na categoría. Tamén estades con equipos profesionais, equipos top como Obradoiro. Sí, isto foi unha das últimas colaboracións que empezamos, pois tanto do Obradoiro como do Deportivo. Do Obradoiro ainda non estaba anunciado, digamos, que hoxe pois sería un adianto. Exactamente, a publicación, digamos. O Obradoiro pois tamén conta con nós como nesa colaboración. Intentaremos pois seguir apoiando o deporte, tanto profesional como o semiprofesional neste caso. E seguir, co deporte galego e a vida saudable, que é o que intentamos incentivar desde Artio. Futbolistas como Villares do Depor ou Soriano do Eibar, creo que están enganchadísimos. Ademais, como irmá de Soriano e nutricionista, tamén ven moitas vantaxes nesta bebida isotónica. Sí, a verdade é que tanto con Mario como con seu irmán pois establecemos unha relación moi boa o ano pasado. Mario era consumidor habitual dos nosos produtos, seu irmán pois tamén nos recomenda dentro de todos os seus pacientes, os seus clientes, xa que confía nos nosos produtos, na funcionalidade dos mesmos. A partir de eso, a partir de Daniel, a partir de Mario, pois tamén chegamos neste caso a Diego Villares, que era consumidor. Non sei se era consumidor previamente, a verdade, antes de conocernos por Mario e por Diego, por Daniel, digamos, pero sí temos consumidores desa talla, a verdade, estamos moi orgullosos. Os que non coñezan Artio poden descubrila na recollida de dorsais da San Silvestre na Coruña o día 30, porque aqueles que acheguen doazón de alimentos para a cociña económica terán agasallo de Artio. Sí, foi unha das, tamén o pechamos hai pouquiño, pois queremos colaborar, neste caso, pois que a recollida de alimentos, vamos a estar, vanse a entregar produtos de Artio a todos os que colaboren nesa recollida de alimentos, de cara a San Silvestre do 31 tamén. E sodes tamén unha empresa solidaria, colaborades con Andaina pro saúde mental, hoxe en día que é tan necesario coidar a saúde mental e que tanto necesitamos. Sí, sobre todo últimamente que se está, está incentivando moito, creo que é moi necesario, se está incentivando esta saúde mental. Nós fai un ano que embarcamos neste proxecto, tanto eu como os meus socios, e decidimos, unha das primeiras decisións foi a de levar a fabricación, de traer a fabricación a Galicia. Somos empresa galega que fabrica en Galicia, que creo que é moi importante, xerar empregos aquí, e dentro dos empregos que xeramos, parte deles son de responsabilidade social neste caso, xa que fabricamos no Concello de Dodro, ao lado de Padrón, e ali a fabricación, tanto a fabricación como a logística, a temos da man dunha joint venture, que a Asociación Andaina pro Saúde Mental,
empregamos aí pois eso, a usuarios da asociación, pois tamén de cara a esa colaboración que temos, porque a verdade pois estamos super contentos de levarla a cabo, de tela en Galicia e de tela con esta asociación. E falando de solidaridade, estades presentes na camisola da selección de Que pasa na Costa? Sí, foi tamén a partir dun socio e amigo, Marcos, pois estamos aí presentes nesta camisola, pois apoiando tamén, como decíamos, apoiamos o deporte, apoiamos a comunidade, encántanos estar en todo o que podemos, desde ser unha empresa moi pequeniña, pois intentamos colaborar ao máximo co deporte galego e ca saúde. Bueno, xa non tan pequena, non? Porque empezaste hai uns anos e pouco a pouco e desmedrando. Sí, estamos crecendo, a verdade, estamos contentos, sobre todo este último ano, pois que foi un pouco o cambio, a empresa creouse fai 4 anos en Vila García, eu aterricei e os meus socios máis eu aterrizamos este último ano, houve ese cambio de donos da empresa, e o que estamos intentando é levar adiante, xa que confiamos moito no produto, foi pois eso, o noso maior reclamo para embarcar neste proxecto, o produto, a funcionalidade do mesmo. Entón, bueno, pois estamos crecendo a partir de ter un gran produto funcional que aporta ao mesmo tempo que organolépticamente é bo, e intentamos pois leválo á poboación e acercalo a todos os usuarios que se queren coidar, bueno, sobre todo na actualidade, e a tendencia vai hacia eso, pois consideramos que é un bo punto de partida e de cara a seguir crecendo. Para deportistas de alto nivel, pero tamén para deportistas do día a día. Amateur, deportistas do día a día, ou digamos a ciudadanía en xeral, non? Somos ao final unha empresa de vidas saudables dentro da saúde, pois un dos puntos é o deporte, obviamente, así que somos bebida isotónica, entón sempre está máis relacionado co deporte, pero de cara a unha hidratación saudable diaria, pois válida para calquer persoa, non temos restriccións nese aspecto. José Gigerín, a seguir traballando, parabéns pola colaboración que tedes aquí con Que pasa na Costa, moitas grazas, moita sorte. Moitas grazas a vos por escoitarme, por darme esta oportunidade. Un saúdo, boa tarde. Ata logo.